O ciclocross viviu unha gran edición competitiva en Boiro. Case 300 deportistas deronse cita en Praia Xardín para disputar o trofeo Concello de Boiro. A choiva, a lama e o trazado á beira do mar deixaron unha xornada chea de emocións. Na categoría élite masculina, os sentimientos estaban a flor de pel. Chegaban empatados na xeral Samuel González e Anxo Carril, pero o primeiro corredor foi claramente superior. Samuel dominou a carreira dende os primeiros compases e cruzou a meta con 40 segundos de vantaxe sobre o tándem de Coruxo formado por Carril e o sub-23 Ricardo Guba. Completaron o top 5 Iván Feijó e Raúl Puelles. Na categoría feminina, a protagonista foi Laura Mira, vixente campioa galega sub-23, que entrou con autoridade na Copa Galicia. A corredora impúxose con case minuto e medio de diferenza, levantando os brazos ás beiras do río Coroño. O segundo posto foi para Sarela Conde, líder sub-23, e o terceiro para Iria Nieto, a mellor élite deste trofeo e tamén da clasificación xeral. A xornada completouse co bo nivel nas categorías de base. En júnior venceron Diego Valladar e Vega Álvarez, en cadete Sergio Pérez e Leire García, en infantil José Manuel Rouco e Aroa García. Entre os másters subiron ao máis alto do podio Roy Álvarez, Moisés Levoso, Manuel Armada, Marcial Rodríguez, Carolina Palomanes e Marina González. E por último, o Avanzo Porriño recibiu o recoñecemento ao mellor club do trofeo. Sen dúbida, unha xornada chea de competitividade, deporte e emocións a raudais.